Bueno, boas tardes a todos. Estamos aquí en Ponte o Día e hoxe pues, vamos falar pues, da música por excelencia de Ferrol. Vamos falar das rondallas. Para falar que mellor que unhas das máis antigas de Ferrol, como é a rondalla do Club de Campo. E para elo temos aquí con nós pois, a Pedro Blanco, que é o coordinador da rondalla do Club de Campo. Boas tardes, Pedro. Boas tardes. Pois nada, empezar pois, a falar un poquinho da rondalla do Club de Campo, como nace, como é, porque, bueno, sei que ti levas moitos anos ligado a esa entidade, e, bueno, xunto con xa o retirado Couce Fraguela, pois era desos dous que tirabas dese carro e que estaba desaí, non? Entón, queríamos saber, pois, que nos puxeses que nos dixeses como funciona o Club de Campo, o sea, a rondalla, que como entidade, como todo, non? Bueno, pois, a ver, a rondalla do Club de Campo é digamos, a segunda máis antiga de Ferrol das que hai na actualidade. Evidentemente, anteriormente houve outras rondallas, pero das actuais é a segunda máis antiga despois de Añoranzas, que é a máis antiga de todas. Bueno, pois, a rondalla do Club de Campo créase no ano 86, en 1986, e sale por primeira vez nas Pepitas de 1987. Está fundada e dirixida durante 35 anos por Xosé Manuel Couce Fraguela, que, coincidindo cos tempos da pandemia, pois tamén aproveitou e deixou testigo, por decir así. E bueno, digamos que é atípica no sentido de que o funcionamento interno é diferente ao resto das rondallas, porque non ten entidade xurídica propia, é dicir, depende da propia organización que é o Círculo Mercantil Club de Campo. Que é como unha actividade máis dentro do Claro, círculo, non? é unha sección. De feito, hai un detalle curioso e é que cando se constitúe no ano 86, prácticamente o 90% dos compoñentes, que eran 33, eran socios do Club de Campo. Polo tanto, pois, era unha actividade máis, igual que tiñan as actividades deportivas ou calquera outra cousa, non? Pero, en definitiva, todo eso, en fin, vai evolucionando. Hoxe, o que acontece é todo o contrario, é dicir, socios son moi poucos e a inmensa maioría da xente que a conforma é xente que non está vinculado ao club. Pero quero dicir que nese sentido é atípica porque calquera outra das rondallas teñen entidade xurídica propia, teñen a súa xunta directiva, teñen tal. Entón, neste sentido, pois a nosa pois funciona dunha maneira diferente, simplemente porque por exemplo, a figura que eu estou desenvolvendo, que é o de coordinador xeral, digamos que é unha figura intermedia entre a propia rondalla e a xunta directiva do club. Quero dicir, eu estou vinculado íntegramente á rondalla, non teño nada que ver co club por non ser non só un socio, sin embargo, si fun autorizado pola xunta directiva para desenvolver esta función. Entón, nese sentido, pois é un traballo colaborativo, é un traballo centrado fundamentalmente na organización interna, na consecución de actuacións, en fin, este tipo de cousas que é un pouco levarse todo el muermo, pero hai que Sí. facelo, alguén o ten Si que alguén ten que facer. facer ese traballo, en este caso, pois é Pedro que o fai no Club de Campo, non? Exactamente. E unha pregunta que eu tiña, que sempre, que eu son ferrolano toda a vida, nacido aquí, pero que diferencia hai entre coral e rondalla? Ou é o mismo, ou Non, non non é é o o mismo? mesmo, non é o mesmo. Vamos a ver, as corales son fundamentalmente agrupacións de voces exclusivamente. A rondalla caracterízase precisamente porque, ademais das voces, ten instrumentos fundamentalmente de corda. Agora ben, isto é unha rondalla de Ferrol con voces e con corda. Unha rondalla, como definiría o dicionario da Real Academia Española, é un grupo exclusivamente de instrumentos de corda, non hai voces. Pero en Ferrol non entendemos unha rondalla sin eso.
En Ferrol a eso chamámoslle grupos de pulso e púa ou cousas así. Unha rondalla ferrola de sempre ten voces e ten corda. Outra das preguntas que tiñe un pouco que, bueno, bueno, este dice quizás, se, o sea, a pregunta era de que como se mantén unha rondalla, ¿no? Pero bueno, este xa é porque depende de unha institución como é o Club de Campo, ¿no? Pero bueno, non sei si se hai un apartado especial para o mantenimento desa rondalla ou como é a cuestión. Eu así de unha maneira gráfica diríache que se manteñen milagrosamente. Seguro. Porque hai algo que non se comprende moitas veces e que incluso á hora de contratar unha rondalla dice, ah, non, pero si eso es de amigos, eso tal, pues, non veo yo porque tienen que cobrar nada. A ver, unha rondalla ten moitos gastos. Moitos gastos. Sí, pero aí viña a pregunta, ¿no? De como se mantén, porque claro... Claro, desde cousas tan simples como que hai que renovar as cordas dos instrumentos... Evidentemente. A que tamén hai que renovar a roupa, sí. Hai viaxes, hai gastos que de alguna forma dices, bueno, eu teño que ter unhos ingresos para poder facer frente a todo eso. Claro. A ver, as rondallas o que fan é xogos malabares para conseguir axudas a través, neste caso de Ferrol, a través do Concello, por convenios que se establecen, por exemplo, hai un programa que en Ferrol se denomina Ferrol Escena, que é unha, digamos, interrelación entre os grupos artísticos, non só as rondallas, tamén o coro, por exemplo, o coro Toxos, ou digamos, grupos de teatro, de asociacións de veciños, de calquera cousa, por unha parte, grupos artísticos, por outro lado, as propias asociacións de veciños, sí. De maneira que teñan a posibilidade de solicitar que eses grupos artísticos vayan a actuar ao longo do ano, por decir así. Claro. Ben, aí hai unhas limitacións, ningunha asociación pode pedir máis de 6 grupos, bueno, pero sí, en definitiva... Sí, hai unhas normas para seguir... Hai unhas que van nese sentido. Que ocurre? Que cada unha desas actuacións está compensada económicamente polo Concello. Ahora ben, chega o importe de sí, esa compensación. Seguro que é moi pouco. Pues, mira, en moitos casos non. Claro. En moitos casos non, porque as rondallas, independentemente da boa disposición que haxa da xente aficionada, de tal, en moitos casos teñen tamén que botar man de reforzos con músicos que, se non son profesionais, polo menos é xente cualificada, xente con titulación de conservatorio, que veñen a botar na má, pues, instrumentos de vento ou calquera outra cousa. Eses músicos, lógicamente, hai que darlles algo. Evidentemente. Poden ir pola cara. Todo o mundo ten que traballar e cobrar, non? Non só eso, non só eso, sino que incluso algún vende da Coruña. Claro. Xa tes que pagar. Vale, entón ti comparas o que che dan no Concello por unha actuación nunha asociación de veciños por ese programa e o coste que che supón facer esa actuación, e podo che asegurar que en máis dunha ocasión non chega. Claro. O sea, costalle máis a rondalla facer eso que facer frente. Bueno, todo se fala, nós agora mesmo estamos nunha negociación co propio Concello a ver se hai maneira de poder subir eses cachés. Pero bueno, quero dicir que moitas veces hai unha mala interpretación de que, bueno, pues, yo non sei por que as rondallas tienen que cobrar, porque yo lo tal, porque podía venir a la fiesta de no sé qué. Pois sí, todo eso sí, pero que as cousas costan cartos. Costan cartos... Evidentemente, porque o desplazamento dunha rondalla, ou ben, se desplazan nos propios claro, coches, ou si contratas un autobús, hai que pagarle, entón, claro, o gasto é o gasto, ¿no? Pero bueno, por eso queríamos tamén que explicaras aquí un pouco como funciona eso, porque, claro, moita xente se pensa o que estás comentando ti agora, ¿no? Ah, no, si se xuntan 4 amigos e veñen aquí, no, mira, isto é unha entidade que ten un, o sea, é o moverse, é o, sí, sí. O andar por aí, ten un gasto. Con estes tipos, pues, instrumentos, equipación, o sea, musgos, a roupa, tal, desplazamentos,
E se o desplazamento de todo o día, pues habrá que comer en algún sitio, habrá que tal. E todo eso conleva pues, un gasto moi moi elevado. Entón, desde aquí, vamos dicirlle ao señor Pontefar, a ver se si fai un esforzo. Sí, a ver, con él estamos falando. A ver se si fai un esforzo. Bueno, leva pouco tempo, entón, neste sentido, por exemplo, para este ano, non podemos facer, para este ano 24, non podemos facer eso porque aínda non teñen aprobado os orzamentos, o programa ábrese agora no mes de abril, entón, bueno, digamos que quedamos a pré, pero co compromiso de falalo cara a nos. Pois esperemos que o Concello poida, vamos a dicir xa que poida, porque querer, vamos a presupoñer que quere, entes, claro. Que poida chegar a facer eso para que sí, todas as... Logo tamén hai, digamos, outros convenios, por exemplo, coa Diputación, sí, tamén, que sí. Eso xa é para facer actuacións, digamos, fora do ámbito municipal, ¿no? En este caso, pues, por toda a provincia da Coruña. Pero claro, é exactamente o mesmo, é dicir, son importes pechados. Para unha rondalla de Ferrol non é o mesmo ir a actuar a Neda polo convenio da Diputación claro. Que ir a Ribeira. O desplazamento a Neda... O gasto é moito máis elevado e o ingreso é o mesmo. E o ingreso é o mesmo. Entón, claro, aí ven a diferencia. ¿No? Nese sentido, pois hai que facer moitos cálculos e moitas virguerías, por decir así. Bueno, xa vamos a ir a unha segunda parte que, bueno... despois de todo este lío que tens no, na rondalla do Club de Campo, por riba ainda eres o presidente da coordinadora de rondallas de Ferrol. Sí, bueno, eso é unha coincidencia. Que fai un presidente aí? Volverse tolo. Sí, seguro. Básicamente volverse tolo. Sí, a ver, é unha coincidencia. Todas as rondallas de Ferrol están agrupadas nesto que se chama a coordinadora de rondallas, pois porque eso ten un sentido, é dicir, hai a festa fundamental que as Pepitas, a organización das Pepitas, pois eso, lóxicamente, debe de haber unha voz única de interlocución co Concello. Claro. O Concello ten que tratar unha a unha, con cada unha das rondallas. É máis fácil falar con un que non con dez. Claro. Então, claro. Nese sentido, pois a coordinadora realiza esa función, independentemente de que poida levar adiante outras iniciativas que sexan de interés das propias rondallas. No? Pero, basicamente, o que traballa en esa función de coordinarse co Concello, agora mesmo, por exemplo, ten unha capital importancia, pensando en que estamos traballando a ver se se consegue a declaración de festa de interés turístico nacional. Vale, pois entón, tamén aí hai que aglutinar esforzos e hai que tal. Entón, agora mesmo, evidentemente, son eu o presidente, pero isto non é por elección. Isto é porque tamén acordamos que, entre todas as rondallas, pois, digamos que empezando por un orde que ten que ver coa antigüedade, pois entón o que fixemos foi que cada 4 anos, cada rondalla vai asumindo esa presidencia. Agora mesmo tocoume a min, porque eu son o representante da nosa rondalla na coordinadora, e entón, pois, tocoume a min, durante 4 anos estuvo a Añoranzas, que é a máis antiga, logo nos toca a nós, Así sucesivamente, hasta chegar a máis moderna. Claro, todos claro. Os demás. Logo repetireides outra vez e empezaredes. Evidentemente. Sería un ciclo cerrado, irá cada 4 anos. Evidentemente que sí. Bueno, pois, non sei se alguma cousinha máis queres aportar, eu non sabía deste medio que está... Sí, bueno, estamos nacendo, estamos aquí... Claro, bueno, desde logo, decirvos que tanto desde a rondalla do Club de Campo como desde a coordinadora, pois, contedes con nós para o que queirades, por suposto, pois, vos pasaremos conta de notas de prensa, de calquera outra... digamos, información. Pois pues así será, calquera cousa que vosotros queráis transmitir a comarca de Ferrolterra, claro, porque claro. Temos un ámbito de comarca de Ferrolterra. Sí, bueno, calquera cousa que queráis transmitir, pois pues, non la pasades, nosotros vamos a estar aquí, o sea, facer tertulias deste tipo, entrevistas, claro. Para que, bueno, pues, darlle a conocer a comarca de Ferrol todo o que se fai, o que nos fai a modo de cultura, política, deportes, e aquí, pues, intentaremos que, por lo menos, a xente que nos vexa que sepa
pois algo que non sabía, como dicías ti, ¿no? De que non nos desplazamos por desplazar. Sí, claro, que... Bueno, bueno, Pedro, pues muchísimas gracias por la tua presencia aquí. Bueno, en cualquier momento nos veremos sin problema ningún. Pues muchas vale. Gracias a vos también. Y a todos ustedes, pues les digo, aquí se acaba el programa de Ponte al Día, nos seguiremos poniendo al día, pero antes de nada recordarles, seguir portándose bien. A la vista sincera.